O Concello de Barbadas reafirma o seu compromiso coa prevención sanitaria e os hábitos de vida saudables coa sinalización de novos espazos sen fume no municipio. Este protocolo que o que marca é a intención de liberar espacios sen fume no propio municipio que pois lle indiquen a toda a sociedade civil a importancia da política antitabáquica. Non olvidemos que o cancro no seu 30% dos casos está causado polo tabaco e, polo tanto, este compromiso do Concello de Barbadas volve a demostrar pois a importancia que ten a prevención nun concello que sempre aposta pola saúde. Esta mañá o alcalde e o presidente de AEC asinaron un convenio de colaboración a prol da concienciación e prevención. Sin vos sería prácticamente imposible chegar a todas estas persoas que necesitan da concienciación aínda sobre a problemática do cancro e a súa orixe tamén. Aquí facer mención de que en Barbadas esta cartelería vai se instalar nos espazos públicos máis representativos do concello, os que teñen máis afluencia, son os parques, pero tamén son entornos deportivos, que evidentemente o deporte e a saúde van unidos e, polo tanto, ten que ser un reflicto esta cartelería precisamente desa necesidade de que estén intrínsecamente relacionados. Nesta liña destacou as iniciativas do Concello de Barbadas a prol dos hábitos de vida saudables, como é o caso do Paseo da Saúde.